Bos días, chámome Teano e nacín no século VI a.C. na cidade de Crotone, unha localidade que hoxe está no sur de Italia, pero que daquela pertencía a Grecia. Fun importante por ser unha gran matemática e dirixir durante varios anos a escola pitagórica. A diferenza do que acontece agora nalgúns países do mundo en que a muller non pode estudar, na nosa escola pitagórica dábase moita importancia á educación, tanto de homes como a de mulleres. Considerábase moi importante que unha rapaza fose intelixente e culta, e a min as matemáticas apaixonáronme dende pequeniña. Fun alumna de Pitágoras e cheguei a casar con el. Cando meu home morreu, continuei eu a tarefa de espallar os coñecementos matemáticos por Grecia e Exipto. Gustábanos repetir unha frase que logo se fixo moi famosa: todo é número, é dicir, estábamos convencidos de que na natureza todo se podía explicar mediante os números. Se vos decatades, o uso de relacións matemáticas é algo que facemos a cotío. Por exemplo, cando viaxamos, predicimos o tempo que imos tardar en base a unha función matemática, na que relacionamos o espazo coa velocidade media. Outro caso, a nosa escola foi a primeira en relacionar as matemáticas coa música, e fomos nós os que descubrimos a escala musical. Sabedes que o son producido ao tocar unha corda depende da súa lonxitude, grosor e da súa tensión. Pois ben, o que nos descubrimos foi que, ao dividir unha corda en certas proporcións, prodúcense sons pracenteiros ao oído, é dicir, armónicos. Como curiosidade, podo vos dicir que moitos músicos da vosa actualidade están a buscar algo así como a coación da melodía perfecta e usan os algarismos de programas de edición de audio para crear as súas cancións. Moitas grazas.